Radio Burela, 107.7 FM. Boas tardes, benvidos a Xogo Bonito, tempo de deporte aquí en Radio Burela, no 107.7 da vosa FM, na radio do corazón da Mariña. Saúdavos Ramón González con Matías Niceza, como sempre, no control de son, Fátima Ríos ao cargo das redes sociais e Manuel Gil gravando este programa para que tamén o poidades ver na canle de YouTube do Pescado Rubén. Fin de semana positivo para os intereses do Pescado Rubén. O equipo masculino empatou na pista do Mengíbar e obtivo o billete para os playoffs de ascenso á primeira división, e o cadro feminino pois gañou a domicilio ao Soto del Real e sube unha praza na clasificación da máxima categoría. As discípulas de Julio Delgado máis Lucas colócanse tras a victoria na segunda posición, a 2 puntos do líder o Atlético, nunha loita polo título que sigue pois moi emocionante. Hoxe imos falar deses dous encontros e tamén imos falar da participación pois de dúas das promesas da canteira burelesa, Nito e máis Luismi, no Campeonato de España Sub-19 de fútbol sala, que finalmente pois gañou Cataluña. E tamén teremos tempo para abordar a actualidade da Sociedade Deportiva Burela de fútbol, que como sabedes pois sigue loitando tamén por ese ascenso de categoría, pois nun treito final de campaña que está pois moi apertado e moi emocionante. Imos saudar antes de empezar aos nosos convidados de hoxe. Héctor Albadalejo, boas tardes. Boas tardes. Nito, boas tardes. Hola, boas tardes. Xogador, temos hoxe xogador do primeiro equipo do Pescado Rubén, outro xogador que tamén está indo en moitas convocatorias, entrando en moitas convocatorias e que participou pois nese campeonato de España sub-19 do que falaremos máis tarde. Imos comezar polo equipo masculino de segunda división, del Sol Mengíbar 3, os goles de Fran Peña, de Ureña, de Tortu, Pescado Rubén 3, os goles de Pope en dúas ocasións e de Renato. Bueno, pois o empate, como dicíamos, sirveu para que o cadro laranxa certificase definitivamente a súa presencia na fase de ascenso á primeira división. Nunha xornada, bueno, pois que si tuvo un punto amargo, pois foi que o Valdepeñas tamén pola súa banda certificou o ascenso de categoría de forma directa, ao gañar o Antequera. O Valdepeñas é equipo da Liga Nacional de Fútbol Sala. Con todo, como dicíamos, unha xornada bastante máis positiva por moitas razóns. Pois o Burela ten 2 puntos de renda sobre o Puertollano e 4 sobre o Antequera na loita por acadar o factor cancha, e sobre todo pois tamén recupera dous xogadores pois que podan ser vitais na loita polo obxectivo do ascenso. Alex volveu á convocatoria despois de 5 semanas afastado das pistas, por esa lesión que tivo de menisco, e tamén entrou na lista, e tivo minutos neste partido Jorge Matamoros, logo de superar ese cancro que o privou de xugar pois durante varios meses. Héctor, primer objetivo cumplido, imagino que haces una valoración positiva del resultado y del billete para la fase de ascenso. Sí, la verdad que bueno, el objetivo que se marcó la sociedad desde el principio de liga era el intentar luchar por los puestos de playoff y bueno, 2 semanas antes de que acabe la competición regular ya está conseguido. Ahora evidentemente hay que intentar pues evidentemente quedar lo más arriba posible para ese factor pista que en un playoff para mí es determinante. Y nada, la verdad que bueno, contento por el objetivo conseguido, pero bueno, un poco con un sabor agridulce porque creo que podríamos haber traído 3 puntos de Mengíbar. Es un partido en el que os adelantáis por medio de Pope y quizá un poco la clave, tú me lo dirás, es bueno, quizá esos minutos entre el 15 y el 19 que encajáis 3 goles, ¿no? Sí, no, la verdad es que bueno, sabíamos que Mengíbar en su campo es un equipo complicado, sabíamos de sus fortalezas y bueno, la verdad que el ponernos por delante pues quizá nos dio durante unos minutos una tranquilidad, no excesiva, pero sí que pecamos de un poco de relajación y ellos siguieron haciendo el trabajo que son buenos y bueno, aunque el entrenador nos había advertido de sus fortalezas, pues nos hicieron 3 goles, como bien nos habían dicho, con Bueno, uno detrás de otro con todas sus fortalezas. La verdad que encajamos un poquito el golpe del 1-2, que acto seguido nos cayó el 1-3. O sea, fue prácticamente errores todos nuestros, porque las cosas que los goles por los que por el que vinieron fueron todos errores de concentración y varios. Y nada, al fin y al cabo, pues bueno, luego en el segundo tiempo la verdad que el equipo estuvo muy bien, pero bueno, aún así, claro, ya no es lo mismo competir en igualdad de resultado que bueno, con 1-3. Pero bueno, al fin y al cabo un punto que por lo menos, lo que bien decías, que nos vale para materializar ese objetivo playoff. Uh -huh. Como decías, en el segundo tiempo mucho mejor el equipo, consiguió empatar bastante rápido, en creo que 5 o 6 minutos. ¿Cuál fue un poquito la clave de esa reacción? Bueno, la verdad que en el vestuario pues nos dijimos que evidentemente si queríamos sacar algo de ese campo, pues pasaba por tener otra actitud y por evidentemente pensar en lo que estábamos haciendo y las cosas que habíamos trabajado durante la semana, aplicarlas. Porque sí que es cierto que nos encontramos rápido con el 0-1, pero renunciamos al balón cuando somos un equipo que da igual el resultado, siempre queremos tener la pelota y bueno, no conseguíamos tener esa tranquilidad con la pelota. Y a partir de aquí, pues bueno, el equipo fue más agresivo a nivel defensivo y bueno, nos hicimos también un poco con el control del partido. Uh -huh. Y de ahí al final del encuentro con ese 3-3 todavía tenéis algunas oportunidades para ganar, ¿no? Sí, no, de hecho, bueno, yo creo que el segundo tiempo ellos, la verdad, tiraron poco a portería. Lo único que, bueno, nosotros pues estábamos remando contra corriente durante todo el segundo tiempo, conseguimos empatar y aún así, pues bueno, tuvimos con portero jugador al final, incluso yo tuve un par para poder meter el 3-4, que luego pues no se hacen y bueno, al fin y al cabo, pues lo que te decía, te queda esa sensación un poco media amarga, pero bueno. Uh -huh. Bueno, hablábamos de que bueno, pues, el objetivo conseguido, una pena que no se haya podido dar caza al Valdepeñas, que se había puesto casi a tiro, ¿no? Después de tener una ventaja muy amplia de 11 puntos. Bueno, asciende el Valdepeñas, ¿lo ves justo? Sí, yo creo que al fin y al cabo en una liga regular con tantos partidos de por medio, yo creo que el que acaba primero no es ni cuestión de suerte, ni cuestión de azar, ni nada por el estilo. Desde aquí, pues nada, felicitar a Valdepeñas por ese ascenso. Yo creo que han sido los que menos altibajos han tenido durante toda la temporada y se refleja que, bueno, a falta de 7 u 8 jornadas tenían 11 puntos de diferencia con su perseguidor. Sí que es cierto que estas últimas 3 jornadas parecía que se estaban un poco metiendo en un callejón sin salida, pero bueno, yo creo que tenían mucho margen de error como para no ascender directamente. Y nada, felicitarlos y nada, que lo disfruten. Hablabas antes del factor cancha, de que le concedes mucha importancia, ¿no? Sí, el factor pista en un playoff es determinante porque nosotros sabemos lo que es jugar partidos de este calibre con, bueno, pues pabellón lleno, afición que empuja y sinceramente yo he visto el pabellón de Burela cuando he venido a jugar de adversario y bueno, era un placer. Siendo rival, pues imagínate siendo local. Así que evidentemente ahora más que nunca necesitamos a toda la afición para entre todos evidentemente intentar conseguir el ascenso. Quedan dos jornadas para tratar de conseguir certificar ese factor cancha a favor y supongo que también dos jornadas que pueden ser muy positivas para los jugadores que entran en la rotación que no habían estado, Alex y Matamoros, para que ganen un poquito de ritmo de competición. Sí, bueno, Alex había tenido un problema en una rodilla y es cierto que poco a poco ya están entrando con normalidad. La verdad que el ritmo de partido es importante, sobre todo para todos los jugadores, los porteros evidentemente aún más, porque son decisivas todas las acciones que hacen. Pero la verdad es que está incorporado con total normalidad y aparentemente no tiene ninguna carencia. Matamoros sí que es cierto que ha tenido un periodo más largo y evidentemente la vuelta a la normalidad tardará un poquito más. Porque evidentemente el periodo de parón ha sido mayor, pero bueno, con la experiencia que tiene Matamoros y con el pedazo de jugador que es, y indiscutiblemente, aunque no esté al máximo nivel, yo conmigo hasta el fin del mundo. Así que nada, poco a poco que siga trabajando como lo está haciendo y seguramente nos dará una grandísima mano. Uh -huh. Bueno, la próxima jornada, si el equipo hace los deberes, puede pues asegurar ese factor cancha. Es una jornada complicada, bueno, todas lo son, pero especialmente a priori complicada para todos los equipos, ¿no? Vosotros recibís al Betis, un equipo también de zona de playoff, el Puertollano recibe al Valdepeñas y Antequera al Pozo. Sí, no, la verdad que ahora ya a este punto de la competición, quien más y quien menos se juega algo. Sí que es cierto que por la parte de abajo ya están los tres hechos, pero bueno, el Pozo porque querrá quedar campeón, aunque no pueda subir, pero quedar primero siempre se agradece. Evidentemente Puertollano porque tiene que o querrá tener el factor también pista a su favor, y el Betis porque ahora mismo es el que corta la línea del playoff y tiene dos equipos pues pegados a un punto. Entonces pues evidentemente si se quiere meter no le queda otra que ganar, y bueno, y nosotros igual, si queremos tener el factor pista pues tendremos que ganar. Así que todo el mundo depende de sí mismo, pero no todo el mundo va a poder ganar. Y un buen ensayo para playoff, ¿no? Sí, bueno, puede ser un posible rival para el playoff. Veremos a qué punto estamos nosotros y veremos a qué punto están ellos. La verdad es que bueno, ellos vienen con fuerza y con esa ilusión de querer meterse en el playoff, y nosotros pues evidentemente empezar a competir partidos de dentro o fuera, porque el playoff no vale, oh, es que hoy estoy bien, mañana no, no, el playoff tienes que ir, ganar sí o sí si quieres ir para adelante, si no, mal vamos. Bueno, Héctor, pues que salga todo bien el sábado, que que saquéis los tres puntos del encuentro y que podáis cumplir ese segundo objetivo del factor cancha. Perfecto, muchas gracias y nada, en ello estaremos. Un placer. A ti. Pois, como dicíamos, vindeiro partido para os bureleses é o Betis, será ás 6 da tarde o sábado, pois nunha nova tarde laranxa en Vista Alegre, posto que ás 8:30 comenzará outro magnífico partido, o derbi da primeira feminina entre o Pescados Rubén e o Poio Pescamar. Os dous partidos con moitísimo en xogo, e tamén dun alto nivel dos dous mellores, dos mellores equipos tanto da liga masculina como da liga feminina. Imos falar agora precisamente da liga feminina, antes de falar con Nito dese campeonato de España sub-19 no que participou con Galicia. Imos falar desa victoria a domicilio das de Julio e máis Lucas, Soto del Real 2, os goles de Estonia e de Chile, mentras que os goles do Pescados Rubén foron obra de Judith, de Tai e de Cami. Bueno, unha victoria moi traballada para o equipo laranxa, pois que padeceu bastante para desfacerse dun rival que apuraba as últimas opcións de manter a categoría, está pois, en zona de descenso. Bueno, as discípulas de Julio Delgado máis Lucas perdían 2-1 no minuto 31, finalmente un tanto de Cami no treito final do partido valeu o triunfo. As burelesas aproveitaron o tropezo do Roldán, que perdeu na casa contra o Ourense en Vialia por 0-3, e suben á segunda posición da clasificación. Están empatadas a 57 puntos co Universidade de Alicante, que é terceiro. Segue líder o Futsi, que ten 59 puntos, e o conxunto murciano fica cuarto con 55 tantos. Falábamos coa porteira do Pescados Rubén, que ademais xogou neste encontro, a brasileira Yossi, sobre ese partido, e isto é o que nos contaba Yossi. Yossi, benvida a Xogo Bonito. Hola, buenas tardes. Bueno, victoria sufrida contra un rival que se xogaba moito tamén, como a vos. Sí, la verdad es que sudamos bastante para volver con los tres puntos a Burela, pero lo mejor es que al final el resultado positivo lo trajimos, ¿no? Y seguimos ahí al pie del líder. Uh -huh. Comezastes ben o partido, marca enseguida Judith, creo que no minuto 4, quizá condiciona un pouco como foi o resto do encontro o 1-1, que tamén chegou bastante pronto. No sé, mira, yo creo que empezamos el partido un poco lentas. Pese que marcamos el gol así rápido, el equipo estaba un poco lento. Tardamos en despertar realmente y jugar mejor en la segunda parte. El 1-1 vino de una contra de ellas, que es su mejor juego, y estábamos más que informadas de ello, pero sin excusas, porque bueno, hicimos el viaje en el mismo día, teníamos gente tocada para el partido, pero desde mi punto de vista empezamos como un poco lentas y al final, hasta que nos metimos realmente en el partido, pues nos costó. Elas ademais marcan despois o 2-1, creo que nunha xugada de na que estades xugando de 5, verdad? Sí, en la segunda parte ya arriesgamos con el portero jugador y hubo una equivocación en un pase, nos roban el balón y se adelantan en el marcador 2-1. Después de eso fue como, bueno, estuvimos más atentas y trabajamos bien el portero jugador como lo estamos trabajando durante toda la temporada, con paciencia y remontamos el partido. Estavos a dar moitas máis alegrías que penas o xogo de cinco, non? Estádelo facendo moi ben este ano nesa faceta. Sí, es cierto que en alguna ocasión también nos tocó perder, aún jugando con cinco, pero el resultado positivo supera el negativo este año. Bueno, eran cruciais estes tres puntos porque ademais, bueno, á volta da esquina están dous partidos contra rivales da zona alta, non? Como o Poio e como o Gimber Roldán. Sí, la verdad es que nosotras necesitábamos que los rivales de arriba fueran tropezando para acercarnos, y el fin de semana pasado perdió Alicante, este fin de semana pues perdió su partido el Roldán, así que ya subimos puestos y ahora pues estamos más cerca del líder y nos toca estos enfrentamientos directos con Orense y con Roldán, y hay que ganarlos para seguir ahí. Falabas das derrotas dos equipos que están arriba, bueno, a do Universidade de Alicante non deixa de ser contra o Futsi, contra o líder. Sorprendeuche un pouco máis quizás a derrota do Roldán contra o Ourense en Vialia? Sí, la verdad es que sí. Bueno, del partido de Alicante y Futsi se esperaba cualquier resultado, aunque nosotras, por ventajas y todo, preferíamos que hubiese ganado el Alicante, ¿no? Pero la derrota del Roldán este fin de semana a mí me sorprendió mucho. Pero está claro que en esta liga hay que salir al 200% en cada partido, porque aunque algún equipo, bueno, esté por debajo o no esté en una buena racha, puede superarse y sorprender en cualquier partido. Bueno, o equipo está de momento a aguantar moi ben a presión de ter que gañar semana a semana, pero bueno, falábamos deses partidos, Poio e Roldán, dous rivales de primeiro nivel, quizá van ser un poquiño as pedras de toque do equipo para medir as posibilidades de aspirar ao título. Sí, sin duda ninguna, sin duda ninguna nuestros próximos dos partidos son importantísimos y son los que van a marcar mucho la competición de aquí hasta el final también, y creo que el puesto en que podemos acabar la liga. Lamentablemente ya no tenemos un enfrentamiento directo contra el Futsi y necesitamos que pierdan un partido, pero independiente de esto, tenemos que seguir haciendo nuestra parte, deseando sí que tropiecen, pero mantener nuestras victorias, porque si tropiezan y nosotras no hacemos nuestro trabajo, pues tampoco nos vale de nada. Así que nosotras tenemos que seguir luchando y por ganar todos los partidos y definitivamente ganar al Poio y ganar al Roldán, porque están ahí pegados a nosotras. Como dis, hai que facer os deberes, é o primeiro de todo, pero supoño que sempre tamén se mira un poquiño de reollo os partidos que ten o rival. Que calendario ten o Futsi de aquí a a final de liga? Hai algún partido que teña complicado ata final de liga? Teóricamente no. Teóricamente ahora el Futsi tiene un calendario bastante asequible, ya ha jugado contra lo que se puede decir los rivales más fuertes, pero lo que te dije, hay muchos equipos luchando por entrar en Copa y hay equipos que, aunque ya están en los puestos de descenso, por ejemplo Burgas, que siempre es una espinita para el Futsi, pues tienen este enfrentamiento y visto lo que ha pasado en esta liga este año, cualquier partido puede ser una sorpresa. Si uno no sale con máxima atención a cualquier partido, pues puede llevarse una sorpresa y a veces pues no muy buena. Josi, pois a facer os deberes neses próximos partidos, o primeiro contra o Apoio, bueno, a ver se é verdad que o Atlético de Madrid vos pode ter algún susto e seguides escalando posicións, que xa só vos queda un pasiño. Sí, muchas gracias y trataremos de no bajar más puestos ahora. <laughs> Gracias, Josi, un placer. De nada, chao. Bueno, pois despois de falar con Josi e con Héctor da actualidade do primeiro equipo masculino máis do feminino, imos comezar coa base. Antes de falar con Nito, imos falar dos resultados do Pescados Rubén na pasada xornada. O filial feminino volveu de Begonte cos 3 puntos, gañou por 3-6. O xuvenil B pois tamén obtivo o botín dos tres tantos, bateu ao Carballiño nesta volta en Vista Alegre, 5-1, e vitoria tamén para o cadete A, que se desfixo do Lugo Sala no derbi provincial. O cadete B perdeu co Xove por 1-3. En infantís, o infantil de Liga Galega non puido co Lugo en Vista Alegre. En Alevíns, o A foi derrotado polo Estela e o B caeu tamén, neste caso, fronte ao Xove. En Benxamíns, derrota do A na pista do Celeiro Xove e reparto de puntos entre o B, o Benxamín B e mailo Xove. En prebenxamíns, triunfo e derrota dos bureleses, que xogaron dous partidos, o triunfo contra o Santiago de Foz B e a derrota contra o Santiago de Foz A. No tocante aos pequenos, aos peques, aos biberóns, volveron de Celeiros en puntos logo de perder na cancha do Celeiro Xove. Agora si imos falar dese campeonato de España sub-19, pois como sabedes foron convocados dous xogadores da base do Pescados Rubén, Luismi e máis Nito, participaron con Galicia nese Nacional sub-19. A selección irmandiña pois perdeu nas semifinais do campeonato co combinado de Cataluña, foi un 3-2, pois como decíamos, un combinado catalán pois que gañou tamén na final a selección anfitrioa Aragón, por idéntico resultado, por 2-3, e proclamouse campeona do torneo. Bueno, Nito, que sabor de boca che deixa este fin de semana? Bueno, agridulce, porque penso que podíamos haber ganado a Cataluña en semifinal. Uh -huh. Foi unha semifinal moi igualada, xa o digo, o resultado foi un 3-2, pero bueno, poñéndonos un pouco en antecedentes, tiñades diante ao campeón das últimas catro edicións, e tamén vixente campeón outra vez. Sabíamos que era a selección preferida pa ganar o campeonato. Bueno, no partido empezamos un pouco con respeto, como decía o entrenador. Bueno, despois fixémoslle frente, sabíamos que podíamos haber ganado, que tuvamos máis ocasións que el no partido. Pero bueno, eles tuveron na segunda parte dúas ocasións, metéronas, e nós non tuvemos tanta suerte de cara á portería. Uh -huh. Para as persoas que non viran o partido, pois guialos un pouco de como foi o desenvolvemento do encontro. Eles empezan gañando 2-0, vosotros sodes capaces de equilibrar ese 2-0 e despois nos últimos minutos mete o 3-2 Cataluña, non? Sí, empezamos algo floixo na primeira parte, ao principio do partido, e despois na segunda parte, cando empezou, xa empezamos nós mellor ca eles, é o que che digo, despois eles meteron as que tuveron. Foi unha contra, ao segundo pau, gol, e pois noutra, nun fallo de defensa que tivemos, meteron o gol e perdimos. A que se debeu un pouco a vosa boa reacción na segunda metade? Dicíasme que na primeira tivestes excesivo respeto, soltástesvos un pouquiño máis despois. Sí, foi o que nos dixo o entrenador no descanso. Dixo que empezamos, que non podíamos empezar así, con tanto respeto, que non, o sea, habíamos capaces de ganar a esa selección, e nós confiámonos. Nós sabíamos que no partido podíamos haber ganado. Tuvemos con esa confianza, metimos dous goles, por un fallo, pois fómonos pa casa. Como foi ese 3-2? Estaban eles atacando, fixemos un mal cambio en defensa, iban collendo 3-2, tirou, gol. Non foi nada. Uh -huh. Bueno, notastes tamén un pouquiño abaixo dun compañeiro, un mopitero, non? Imagino que vos botaría unha boa mao. Sí, a verdad, botaríamos unha boa mao, eu creo que se tuveron, mellor podíamos haber empatado algo, con un gol del ou algo. Pero bueno, o compañeiro que foi por cambio del, meteu tamén o segundo gol, bueno, non o fixo mal tamén. Uh -huh. Bueno, que xogadores che pareceron os máis destacados do torneo? Viche, puidestes quedarvos á segunda semifinal, non? Despois xa marchastes, volvistes para Galicia. Sí, bueno, Cataluña tiña bos xogadores, como suele ter sempre, os do Barcelona, Les Corts, Marfil. Despois de Madrid tamén tiña algún conocido tamén de segunda división, como o porteiro de Rivas, Mario, e algúns de Boadilla tamén, de Madrid. E aquí, por exemplo, que marcou 3-2 en Cataluña, un xogador que xa xogou co Barça B en segunda división este ano co Burela, Bernat Pubill, non? Sí. Uh -huh. Bueno, coñecías tamén algún xogador da selección sub-19 da convocatoria? Había A gallega? Da selección española sub-19. Sí, o Alejandro Cerón, que tamén xogaba en Cataluña. Uh -huh. E pois, dos que foron comigo non había naide máis nas outras seleccións. Uh -huh. Bueno, a nivel individual, o colectivo pois non se puido acadar o obxectivo de gañar. Que tal o torneo? Tivestes a confianza do entrenador de Mon Barreiro, tanto ti como a Luismi? Tuvestes minutos? Sí, xugamos bastante, empezamos os dous titular na primeira parte e contamos con minutos no campeonato, tanto na fase previa como na fase final. Uh -huh. Bon nivel, imagino, non? De xogo, sí. Bos xogadores a un nivel moi alto. Sí, nótase que aí están todos as mellores seleccións que hai, dos mellores equipos tamén. Uh -huh. Bueno, respecto do xuvenil A, que tamén estás aí un poquiño a cabalo entre o xuvenil A e o primeiro equipo, puxo a cousa complicada, non? Para gañar a Liga en División de Honra. Sí, perdimos en Leis, alí en Pontevedra, 5-1, un mal partido. O Santiago ganou, fixo o seu traballo, pero bueno, quédalle o domingo, quédalle o partido contra Troula, que si perde nós ganamos, poñémonos primeiros xa. Uh -huh. Así que hai que un pouco esperar ese tropezo, non? Non dependedes de vos mismos. No, temos que esperar a que pinche Santiago. Que partidos vos quedan agora? Lugo, me parece, non? Lugo o domingo, despois Noia o fin de que va. Derbi provincial ahora en Lugo, que imagino que terán ganas de gañar, de Sí, gañar. Bueno. Como o vemos? Temos confianza en ganar? Sí, eu creo que vai ser un partido complicado porque son partidos alí nunha pista difícil, que se vayan arriba os de Lugo, pero bueno, intentaremos ganar. Bueno, pois que levedes ese derbi, enhoraboa pola túa participación, pola de Luismi, bueno, pois por representar a canteira da base nun torneo de tanto nivel como este. Moitas gracias. Un placer. Pois despois de falar deste campeonato de España sub-19, imos cambiar de tercio, imos falar agora de fútbol. Comezamos cos resultados do fútbol base do Porto de Burela. Na promoción, importante victoria do Porto de Burela Xuvenil, que gañou 2-3 no campo do Castro. Os discípulos de Oque seguen no segundo posto e teñen 4 puntos de renda sobre o cuarto clasificado. Recordade que os tres primeiros pois obteñen billete para xogar a promoción de ascenso á Liga Galega da categoría. En infantís, o equipo infantil que tamén xoga a promoción, o campeonato provincial, perdeu en Vilalba 1-0, pero os de Javi Ruiz pois seguen a tiro da terceira praza que ocupa o Ribadeo, están a 3 puntos do equipo ribadense. Tamén na promoción o Benxamín A gañou, os bureleses seguen líderes, gañaron ademais un dos rivais da zona alta, o Residencia A, perdón, que chegaba a Burela como segundo clasificado, agora está na terceira praza. O resultado foi de 2 goles a 1. En prebenxamíns, pois tamén están intratables os de Félix Martins, que tamén comandan a táboa do seu grupo, gañaron ao Residencia por un tanteo de 10-4. Nas previas da Copa, o cadete caeu no campo do Viveiro B 2-1. En Alevíns houbo victoria do Alevín A, que derrotou o Viveiro 3-0, e empate do Alevín B no campo do Castro por 3-3. En Benxamíns só xogou, bueno, xogou a previa da Copa o B, que goleou ao Lourenzá por 7-3, e en prebenxamíns o B non puido puntuar no campo do Becerreá. Imos falar agora de segunda autonómica, da SD Burela, que como sabedes pois está aí loitando por ascender a primeira autonómica, a primeira Galicia. Gañou desta volta nesta pasada fin de semana con rotundidade ademais o cadro de Abel, 5-0 ao Cospeito, os goles de Joao por partida dobre, tamén Jairo marcou dous tantos e Álvaro completou a goleada. E seguen a emoción e a igualdade na parte alta da segunda autonómica nesa loita polo ascenso. Os tres candidatos a promocionar de categoría fixeron os deberes e mantense a igualdade na táboa. Os pupilos de Abel pois son líderes, teñen 64 puntos, 63 ten o Pol, 63 ten tamén o Folgueiro. Desta volta pois o equipo verde pois valeuse dun gran inicio para gañar o partido contra o cadro chairego no minuto 3, o cadro local pois xa mandaba por 2-0 no marcador. E creo que temos ao outro lado do teléfono a Abel Eijo, o adestrador da SD Burela. Boas tardes, Abel. Hola, boas tardes. Bueno, un partido contra o Cospeito no que saíu ben desde o principio, non? No que se puxo todo de cara moi axiña e eso pois tamén axuda, non? Home, está claro que se cando sales a xogar un partido nos primeiros 4 ou 5 minutos te pos 2-0, pois bueno, eso sempre che dá unha tranquilidade pa aguantar o resto do partido. A que se debeu un pouco ese 2-0 que xa gañabades no minuto 3? Como foron un pouco esas xugadas e o voso inicio? Pois mira, xa comentei a semana pasada de que íbamos a enfrentar a un equipo que, bueno, porque gustaba salir coa pelota xugada. Bueno, a verdad que na zona de a defensa deles, pois bueno, había algunha parte do campo onde se quedaba a pelota e, bueno, foron dous errores deles que se confiaron e quedouse esa pelota e, bueno, anduvemos un poquiño listos e pudemos marcar eses dous goles. Bueno, a partir de aí, pois o camiño foi máis sinxelo, gañades con claridade, que foi o que máis che gustou do equipo? A ver, gustoume do equipo que che dixen da semana que fomos a xogar contra o Candelaria, non? Que salimos con intensidade, dominamos prácticamente todo o partido, menos alí 5 ou 10 minutos ao principio da segunda parte, que, bueno, parece que o equipo relajouse un poquiño, pero bueno, rapidamente se volveu enchufar e, bueno, conseguimos eses cinco goles que, bueno, aínda puderon ser máis, non? Bueno, importante tamén pois unha circunstancia, non? Que o equipo creo que soubo da vitoria do Polo sábado, non? O día antes do voso partido, e aínda así soupestes aguantar esa presión de ter que gañar. Sí, a ver, está claro que saber os resultados dos rivales, pois, bueno, sempre che axuda, non? Xa empezar, sabes se tes que salir pois, a ganar, se tes, se te vale outro resultado, pero bueno, mira, o que está claro que vir aquí a Amorosa é moi difícil pois aguantar polas dimensións do campo, polo terreo de xogo, como estaba antes, estaba un pouco pesado. Bueno, os equipos que non entrenan, que non andan físicamente ao 100%, pois faise un cargo aquí os 90 minutos, non? Eso é unha cousa que nosotros pois últimamente estamos aproveitando. Bueno, vindeiro rival é o Roupar, que comentábamos hai unhas semanas que che preocupaba quizáis sobre todo tamén a parte do equipo contrario, pois o terreo de xogo, non? As condicións. Sí, a ver, sabemos que o campo pois é pequeno, está un pouco inclinado hacia un lado, vai estar é dicir, mal de todo, entonces, bueno, a verdad que non sabemos o que vamos a esperar, non? Xa que esta semana, pois, bueno, non dá tanta auga, pero bueno, igual se está seco, pois, igual é peor. Nada, temos que preparar o partido contando de que o campo non nos vai axudar moito, non? Entonces, bueno, traballar toda a semana para intentar traer os tres puntos, que é o único que nos vale. Un pouquiño donde pode estar a chave do partido. Ten que ser o equipo sólido, non? Práctico. Xa, o partido vai estar igual, pois, igual que estas 2 semanas. É dicir, salir metido no partido ao 100% e seguramente que se salimos ao 100%, pois os resultados vai chegar. Está claro, nosotros se temos a portería a cero, pois somos un equipo que sempre marcamos gol, e dígolle aos rapaces que se somos capaces de deixar a portería a cero, está claro que nosotros vamos ganar, que sempre marcamos. Abel, moitas gracias por atendernos e moita sorte en Roupar. Vale, a vosotros. Pois despois de falar de fútbol sala e máis de fútbol, damos por concluído esta edición de Xogo Bonito. Como sempre, agardámosvos o xoves, no mesmo día, á mesma hora, para que, bueno, pois para informarvos de todo o relativo aos partidos da vindeira fin de semana. Recordade, con tarde laranxa, xogará o primeiro equipo masculino contra o Betis e o feminino contra o Poio, dous partidazos que vos animamos a ver. Máis información o xoves. Ata daquela. Radio Burela, 107.7 FM.